Pois en Galicia temos 2.233 casos activos de COVID-19, 27 persoas na UCI, que son 6 menos que onte, 161 hospitalizados, que son 15 menos que no día de onte, e 2.045 cidadáns positivos que se están a recuperar afortunadamente no seu domicilio. E tamén xa temos de persoas que xa se recuperando o coronavirus na nosa comunidade destacar os resultados dos, dos cribados que se teñen feito nos, nos aeroportos. Concretamente, no aeroporto da Coruña xa levamos feitos 1.169 test aos viaxeiros que voluntariamente e gratuitamente pues, fixeron o test, tendo xa catro resultados positivos neste, neste aeroporto. En Santiago, 238 test e un positivo. E no caso do aeroporto de Peinador, 174 test e un resultado positivo. Estamos a falar, polo tanto, pois xa de seis positivos detectados no ámbito dos aeroportos. Repito, eh, a nosa intención é, nestes días, seguir vacinando os maiores de 80. Eso foi o noso compromiso xa dende, bueno, dende que empezamos. Galicia foi a primeira comunidade autónoma que rematou a, a, a vacinación nas residencias. De feito, están nos valores máis altos do Estado en vacinación de residencias. Seguimos vacinando residencias cada vez que se incorpora un residente, cada vez que se incorpora un traballador, pois pues, é eh, o noso estivo prioritario eh, cubrir a vacinación destes, destas institucións. E tamén, pois, pues, eh, nese sentido, eh, no ámbito de, de poñer especial atención na xente máis maior, eh, priorizamos o, o, aos maiores de 80 anos Empezamos esta vacinación incluso cando as dosis que nos chegaban non eran as proporcionales a nosa población. Empezamos si non recordo mal, o 18 de febreiro a vacinar eh, maiores de 80 anos, ese, como decía, foi, foi eh, o noso compromiso. Eh, hai dúas semanas, na reunión que o presidente da Xunta tuvo cos portavoces parlamentarios, eh, trasladoulles eh, ese compromiso durante toda a Semana Santa, e que despois de Semana Santa habería vacinacións masivas de, de outros colectivos, concretamente os esenciales e eh, a población de 60 a 65, e tamén eh, o grupo 75-79 como Eh, así oficiemos durante, repito, Semana Santa, que nos, nos centramos fundamentalmente en la población de mayores de 80, no dejamos de vacinar ningún dos días, ni en los laborales ni en los festivos, a población mayor, mayor de 80 años, en la mayoría de los casos en los centros de salud, insistiendo en, esa, en ese concepto de cercanía a esta población que en principio a priori tiene dificultades de movimiento, toda Semana Santa vacinamos en los centros de salud, e seguimos, repito, eh, vacinando ahora mesmo en centros de saúde e tamén, como díes decía hai un momentinho, pois pues, comenzamos esas rechamadas a aqueles pacientes que non poderon ir ao centro de saúde e pois pues, tamén os que non finalmente non se desplaces, eh, non se desplacen desplazándonos nos ao, ao seu domicilio. Respecto ás vacinas que, que están a chegar ou que está previsto que cheguen, eh, este lunes, eh, antes antes donde, chegaron 105.300 vacinas de Pfizer, Eh, parece, hay eh, una previsión de que a finales de esta semana eh, hay una previsión de llegada, repito, de 25.000 eh, dosis de Moderna, no confirmada o 100%, eh, pendiente de, de esa confirmación. Eh, bueno, ahora que empezamos a tener esas garantías de, de suministro, esas, esos compromisos. eh, que esperemos a mes que sean por escrito e con anticipación, eh, vamos tamén a, a, a poñer, igual que poñemos todos os datos relativos a, a, a pandemia na nosa página web, incorporaremos tamén todos os datos relativos á vacinación, o número de vacinas que nos chegan e como están os distintos grupos eh, tanto esenciales como de por edade, como vai avanzando o proceso de, de vacinación. Respecto á a, a vacinación desta de semana, e repito, como anticipamos a semana anterior a Semana Santa, Esta semana eh, organizáronse esas vacinacións masivas, primeiro no grupo 60-65, que están, empezaron ontem pola tarde e continúan hoxe, e a partir de mañán no grupo 75-79, pois vamos a administrar eh, esas 55.000 vacinas no primeiro grupo, en este caso os nacidos entre o 1956 e 1961, e mañán, como decíamos, comenzamos esas vacinacións grandes recintos eh, co grupo de dos nacidos entre o 42 e 46, E serán eh, 90.000 ciudadanos galegos e galegas. En total, vamos a vacinar en grandes espacios esta, esta semana 145.000 persoas e tamén, como decía, continuando en paralelo coa vacinación de mayores de 80, tamén en domicilios, grandes dependencias e tamén seguiremos, por suposto, cos grupos esenciais. Aqueles mayores de 80 anos que eh, pues, eh, quedaran sin vacinar, eh, que non foran os que renunciaron, como decía antes, ou eses que están pendientes de, bueno, que dixeron que non podían ir en ese momento e que iremos, como decía, aos seus domicilios, pero se ainda así houver alguna persona maior de 80 anos que, bueno, non, non fora chamado por algún motivo, eh, vamos a poñer a disposición deles un teléfono específico para eh, tramitar esta, esta reclamación, entre comillas, de esa vacinación pendiente. Concretamente, o teléfono será o 881 002021, que va estar operativo de lunes a vernes en, en horario de 8 a 21 horas. Este teléfono é unha nova ferramenta que bueno, articulouse de xeito específico non só para estes casos, sino tamén para aqueles casos de persoas que, bueno, pues, por distintos motivos, poden, poden precisar a vacinación, pero por non estar no ámbito dos ergas ou por ter outro motivo, pois non, non son chamados. Non? Eh, temos desenvolvido unha instrucción específica para ELO, que agora pasará a detallar o secretario xeral da Consellería, Alberto Fuentes Lozano eh, teñen que chamar este teléfono que xa mencionou o conselleiro 881 e o que fará a persoa que, que recolla a chamada e comprobará que a persoa non figura na base de datos de tarxeta sanitaria valorará a documentación que teña que aportar a persoa o que comentábamos, pois o documento identificativo e o documento que acredite que reside en Galicia e o que fará darase eh, esa alta rápida no sistema de información para proceder á vacinación. Básicamente, é eh, isto e un anexo que haberá que, que cumplimentar tamén, e, eh, bueno, nese teléfono terán toda a información para como teñen que proporcionar eh, esta, esta documentación. Con un corte realizado esta mañana, ás 8 de la mañana, Galicia tiene 32 de incidencia acumulada a 7 días, Y 66,8 a, a 14 días. Como ven, esta, estos, ambos, ambos datos se, se sitúan en, esta, en, en, en estos parámetros de estabilidad que comentábamos anteriormente. Además, también hay 142 concellos que, no que no han notificado en ningún caso en los últimos 14 días. Y también hay 189 concellos que no han notificado ningún caso en los últimos siete días esto bueno pues no solamente es un porcentaje muy importante respecto al total de los concellos sino que además hay mayor número de concellos que no han notificado ningún caso respecto a la semana anterior de hecho hay dos concellos más que no han notificado ningún caso en los últimos 14 días respecto a hace una semana y respecto a la no notificación de casos a siete días son casi diez son diez concellos más otro, otro, otro dato también de estabilidad es el porcentaje de positividad de las pruebas realizadas para la detección de la COVID, que está situándose en Galicia entre un 2,4 y un 3%. Eh, día, eh, en este momento, a día de hoy, este porcentaje es del 2,4%, que como saben ustedes se sitúa muy lejos de ese 5% que establece la OMS para hablar de estabilidad o de control de, de, de un brote. Eh, respecto a las áreas sanitarias, comentarles eh, al, bueno, pues que eh, no tenemos en este momento eh, ningún área eh, sanitaria que tenga eh, unas tasas a 14 días por encima de los 100 casos por cada 100.000 habitantes y que tampoco tenemos ningún área sanitaria que, eh, que tenga una tasa a 7 días superior a los 50 casos por 100.000 habitantes. Si hacemos una horquilla, un máximo y un mínimo de en qué tasa nos estamos moviendo, tendríamos el mínimo en Ferrol, con 36 casos por cada 100.000 habitantes, área sanitaria de Ferrol, no Concello. Y si hacemos un máximo, en este caso correspondería al área sanitaria de Vigo, con prácticamente 95 casos por cada 100.000 habitantes a 14 días. Estamos hablando de, de a 14 días, que también se refleja en las tasas a 7 días. De hecho, eh, a siete días eh, el valor mínimo lo tendríamos en el área sanitaria de Ferrol, con 12,24 casos por cada 100.000 habitantes. Y luego tendríamos, bueno, dos, dos áreas sanitarias que es Vigo y Pontevedra, que ambas están en 46. Vigo un poco más, eh, Pontevedra un poco más elevada en 46,64. Luego, como ven, sí que ha habido una ligera fluctuación en cuanto a las áreas sanitarias de mayor o menor incidencia acumulada, si bien en su conjunto reflejan esta situación de estabilidad que estábamos comentando para Galicia. Si ya vamos a la secuenciación, que como saben es lo que es garantista, la secuenciación es la prueba que realmente nos dice fehacientemente que tenemos ante nosotros una nueva variante. En este sentido, bueno, pues además de los 192 eh, eh, casos que ya tenemos de, de, de variante británica, también teníamos una sudafricana, recordarán que habíamos caracterizado en, en Galicia y eh, nos, nos han identificado hace un par de días una variante de Brasil. Ya tenemos una, una, un caso con que ya se expresa la variante brasileña y que se ha identificado eh, en el área eh, sanitaria de, de Vigo. Y también tenemos identificada bueno, una, una mutación, una mutación que está en estudio. Y que podría ser una variante, bueno, en este momento no, no saben muy bien si sudafricana o brasileña, el caso es que tenemos una variante con una mutación distinta y que está también en, en estudio. Esto, bueno, pone de manifiesto lo que todos sabemos en, en el panorama científico: que, que el virus, bueno, pues se expresa de distintas maneras, ¿no? Y, la, y yo creo que la buena noticia es que Galicia tiene esta capacidad de secuenciar, de investigar y de arrojar resultados si continuamos ya muy brevemente comentarles las y sí los consejos no las áreas sanitarias a siete días porque saben que es la, lo que, donde estamos poniendo fundamentalmente el foco para ver cuál es eh, la evolución y anticiparnos ¿no? en la, y, y poder tomar decisiones de manera eh, precoz vigo sería en este momento el, el consejo eh, de estos siete grandes que tiene eh, una tasa acumulada mayor, a, a siete días estarían 56. Coluña ha pasado a tener 49. Pontevedra, 42. Santiago de Compostela, 27. Lugo y Orense, 25. Y Ferrol, 15. Es decir, nuevamente, nos volvemos en esta horquilla que ya vimos en las áreas sanitarias: Vigo, 56, que sería el de mayor tasa acumulada, siete días. Y Ferrol estaría en 15 que sería el de, el Concello, insisto, de estos siete grandes, de menor tasa eh, acumulada. Y respecto a Ogrove y a pobrado Caramiñal, comentarles que, eh, bueno, eh, cuál ha sido la evolución de esta incidencia acumulada y que les ha situado en el nivel máximo de restricciones. Eh, Ogrove, el día 29 del 3, eh, bueno, pues tenía... Eh, ocho casos a siete días y catorce casos a catorce días, lo que arrojaba una incidencia acumulada de 76 a siete días y de 133 a catorce días. Y eh, cuando se hizo este corte, que fue en el día de ayer, esta incidencia acumulada ya estaba eh, por encima de los 300 a siete días y por encima y llegando casi a los 400 a catorce días. En el caso de apurado Caramiñal. Es un caso muy parecido al que hemos visto en Ogrove. Eh, no tenía nada más que dos casos a siete días hace una semana y eh, en el corte que se realizó a día de ayer ya tenía 31 casos a siete días, lo que les, les ponía en una incidencia acumulada que había pasado de 21,5 a siete días a 332,7 y exactamente igual pasaba con la incidencia a 14 días. En este contexto, lo que se está haciendo desde la Consellería de Sanidad, en colaboración con las áreas sanitarias, es una intensificación de los cribados, cribados poblacionales y cribados para la búsqueda activa de casos en, los, en, en el seno de estos brotes que han surgido en Apobra, en, en general en toda la comarca de, de, del bar, de, de, de Barbanza, que se van a realizar brotes en distintos concellos, así como también en, en Ogrove. Pues con el objetivo como les decía de anticipación y de detección y de detección precoz. Pasando xa a nivel do 061, o teléfono de ausencias e emergencias sanitarias galegas está a recibir unha media habitualmente dunhas 3.000 chamadas cada 24 horas. Esas son atendidas, todas elas, e se clasifican aproximadamente o 6% de todas estas chamadas atendidas por motivos relacionadas ca COVID. É verdade que temos unha disminución con respecto ás semanas anteriores deste número de chamadas atendidas e clasificadas ou codificadas como algún tipo de consulta relacionada ca COVID, que ten o manifiesto tamén esa estabilización ou esa estabilidade da que falaba a doutora Durán. En canto ás urxencias hospitalarias, as urxencias hospitalarias mantén a día de hoxe igual que a semana pasada, xa as semanas pasadas anteriores a anterior, eses niveis basais en relación aos plazos de contingencia de cada un dos hospitales. A día de onte atenderon en Galicia 2.341 urxencias, eh, foron as mismas ou similares aos días anteriores, mesmo un, polín, eh, un pouco máis baixo que outros días a día de hoxe, as oito da mañán, o registro de ingresos en ausencias ou de entradas en ausencias de xente que demanda atención é similar ao día de onte, mesmo un pouco máis baixo, e a ocupación dos circuitos COVID está tamén por baixo do 10%, esos circuitos que atenden a pacientes respiratorios, con clínica respiratoria ou con sintomatología que podería ser subsidiaria de ter un diagnóstico de COVID. Xa por último, falando da situación dos hospitais galegos, os plans de contingencia que siguen vigentes, que siguen activos, manténse na fase 1, tanto a nivel de eh, enfermos de críticos como a nivel de hospitalización convencional, igual que a semana pasada. Eh, Se si falamos xa da ocupación, en canto a hospitalización convencional, temos xa 161 persoas ingresadas, longe, concretamente un 87, casi por por debaixo da máxima ocupación a nivel de hospitalización convencional que tivemos nesta última onda. Eh, a ocupación por motivo da COVID é de 2,09% das camas ocupadas son por pacientes diagnosticados de COVID E cunha caída do 9,62% nos últimos sete días, na última semana En aos pacientes críticos, temos 27 pacientes, tamén 89,37 menos que na máxima ocupación que tivemos nesta última onda eh temos unha ocupación de pacientes eh diagnosticados de COVID, desas camas de críticos do 5,65%, e nestos últimos sete días, nesta última semana, non hubo ningún tipo de variación con respecto aos anteriores, é dicir as oscilacións para arriba e para baixo mantén eh a porcentaxe no 0%.